A ver, los padres los llevaban a las Sí, señor. castañecitas o por Sí, ahí. señor. Cuando era Ya un los hijo al llegar a iniciaban, los eso no- 18 eso no años y cuenta. O tal, ya- antes. o antes, pero bueno. Los llevaban los Lo que papás. decían, yo no lo viví eso. Yo tampoco, decían pero que yo lo sí, sé, pero yo que lo los sé. llevaban Sí, muchos sí. para que ellos, para que fueran hombres, decían Sí. que eran hombres. Cuantos más Tal. líos tuvieran Para con que se señoras desahogaran. o chicas y tal, más hombres Sí, sí eran. que era así. Más hombres. El propio padre ya lo inculcaba. ¿Esto qué es? ¿Qué pasa aquí? Ya los iniciaba. Y lo así. Y el que no tenía padre que lo llevase, pues los amigos. Yo Sí. por lo que le oía comentar entre ellos, Claro. Sí, no sí, sí, a mí sí, no me pasó, exactamente. pero quiero decir, Los lo tenía amigos, oído sí. comentar en casa, mis hermanos los mayores, pues entre los amigos, decir, pues hoy vamos Sí. todos y tal, y Sí, tenían que ir. sí, Iban. El Hoy en inicio. día, el inicio. para El inicio de curso. Era eso. Pois un triunfo, era un galardón. Había que ir eso entonces, se xa ibas, se levabas 4 ou 5 anos nos pueblos. Pois diría: "Mira, aquel anduvo con fulano e tal, e tú, ve, mira". No, pero eso chegaba un mes, non facía falta andar 5 anos. Non eso, pero sí. Verdad? Era a virginidade, porque era máis que pensaran que era. Eso é. Era máis o que dixera co que era en realidad, porque despois que iso ainda existe agora. É moito vivir cousas malas pa que aprecies as boas. Entonces, a virginidade neste caso como tal, ao mellor a que vendía a de levar o que dicís, que eu non o recordo, da flor da azahar e tal, pois tiña tanto de virgen como o que podía ter eu. Pero claro, había que vender a apariencia. E é do que se trata, da apariencia, na maior parte das veces é a apariencia, non é que como tal. Pero agora botan 2 anos co mozo e non están sin ir á cama ou eso. E antes ao mellor botabas 2 anos co mozo e non tiña relacións. Porque a mí, eu pa mí pasoume. O sea que non é a cousa. Sí. Claro, é que botabas a un ano ou dous e non tiñas sexo co novio, non tiñas. Tocabas e prestábache máis entre as ervas un tocamento É que é así. Aquí levaban un ramito Un de ramiño azahar aquí blanco. pequeniño, blanquiño. Sí. Claro, era así, era así. Mira, que levaba o ramiño de azahar era demostrando que non había feito nada co novio antes de casarse. Non se había acostado con el, nin feito Ramiño aquí. tontería ninguna. Entonces, por eso eu caseime virgen, pero porque era entonces, eu hoxe non me caso virgen. Que queres que che diga, no? Mira, eu enamoreime con 16 anos. Tiña 17 e quedei embarazada. E túveno con 18. E cando me casei levaba un fillo case xa me tiña 3 anos. Mira, o meu é diferente do de todas. Pero co mismo. Sí, eu toda sagrada, cun fillo case con 14 anos, 13. O sea que fíxate. Por eso eu quero contar, porque todas teñen aventuras bonitas e a miña ainda máis bonita. Claro. Había que ir, claro, había que ir virgen para levar o ramo de azahar. Si non, era un pecado. Faltárame un mes la regla e dixo que estaba embarazada. Ni me levou ao médico ni nada, dixo que me tiña que casar e que me tiña que casar. Pero Entonces non estabas. No estaba, entonces me casaron con 16 años. Yo, con la boca cerrada, e prepararon todo, prepararon la boda, fixeron o banquete, yo mi vestido blanco e todo, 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 moi bien. E la Tere non se quedaba. Resulta que al otro día de haberme casado, me vino una señorita. Mi abuela, como era la que me lavaba la ropa, pues dixo que ese mes que no lavara nada. Pero usted non dixo que se quería casar, nin nada de Voy a nada. decir yo que vai decir. Estoy calladita. A miña nai, a pesar de todo o que pasou, o día que casei, casei de blanco. Coseume no vestido a flor de azahar pa que a xente non falara de min. Sí, e levei cosida aquí na cinturilla do vestido, e casei de blanco. Non sei, xa, pero non o supo naide hasta que se me notou. Sí, casei aos 3 meses. Yo, por ejemplo, cuando eso, me ponía unos polviños, así que mi abuela me compraba unos polviños para el domingo, para salir el domingo, polviños, e tal, e cuando chegamos a la esquina me decía: "Sácate todo eso de la cara". Pero por qué? Porque no quería que fuera con aquello. Eran celosos. O primeiro que me decía era: "Arréglate, ponte ben guapa". Pero había un pouco de eso. Era o tema, cuanto máis me arreglaba e máis guapa iba, máis orgulloso iba a ir. Conocido, amistad ou medio amistad. Hola, te das un beso en cada lado y tal. Eso antes, cuidado. No, antes Ya no lo podías hacer. Eso sí é verdad. Por qué? Pues porque, hija, porque era así, yo qué sé, era así. Por culpa dos teléfonos que sempre dicen: "Mírame o teléfono", ou vexo que ahora cae máis celos que antes. Pois yo noto que Tampouco, as mulleres agora tampouco non aguantan. No, yo creo que no, porque tienen libertad y entonces no hay celos. Vexo parexas novas que il mira o teléfono ela e ela mira o teléfono ela. E eu, eso é un respeto que eu nunca jamás o home me fixo a mí ni eu a ela. Penso que tamén tes que lle dar a túa parexa, darlle celos. Pois entre un deles deixar o home de lado e ir cas túas amigas. Para ti é un motivo? No, por moitos homes sí. Hai moitas amigas miñas que tiñan que esconderse para poderlle facer un regalo a outra ou para poder salir a tomar un café. Pero eso non é motivo que lle deras tú para ser celoso. Que é celoso, é celoso. Bueno, a ver, A mí por la rodilla no la podía llevar. É que- Cuidado, cuidado, no. Que che Por debajo de la rodilla. Que podía pasar se levabas por encima? Pues no quería que se me viera la rodilla, tenía que llevarla por debajo de la rodilla. Pero imagina. Hija, entonces se llevaba la minifalda, se llevaba la minifalda, que los hombres subían por metro, miraban las recachas todas de la minifalda, pero yo, si me la ponía así por aquí, tenía que llevarla por debajo de la rodilla. Yo aparezco yo en mi casa con una minifalda, me echan de la casa. Mi abuelo y mi abuela me echan de la casa. Yo, mis abuelos no querían minifalda, no había minifalda. Tampoco no me nacía de mí, pues si hubiera sido rebelde, la hubiera llevado, hubiera tenido un demonio en la casa. Pero como no me salía de mí, pues Ben corta. Entonces a miña mai dice: "Corta, quedache moi ben, corta, quedache moi ben". E o meu home decíame: "Home, un pouquiño máis abaixo". Pero sigue habendo esos comentarios. Tamén, por exemplo, chegan a ser influencia dos teus pais tamén, de que che poidan chegar a decir en plan: "Onde vas cunha falda tan corta?" ou cousas así, e que, pois, mismo, imagínate que uns pais te dicen eso a unha rapaza que ten un irmán maior, e ese irmán maior está salindo con unha rapaza. Ese é o que escoita, entonces pois é o que transmite tamén como a educación que recibe. Non, claro, é como algo que temos que cambiar nós tamén o sea, como personas de cada quen pode ser por o que queira. A mí me parece que es como falta de confianza. A Sí, veces. y de ser muy inseguro en sí mismo. Sí, pensáis todos así. Sí. Y agobiar a la otra persona también. Aquí no hay nadie celoso ni celosa. Yo tendría, A o ver. sea, si estoy en una relación y mi pareja ha salido con tal persona a cenar, pues a mí me daría igual porque tengo la confianza en mí misma de saber que esa persona no va a hacer eso. Y si lo hace, es peor para esa persona, no para mí. Imagínate, hay gente que le manda a su pareja estarle mandando mensajes cada 5 segundos porque no se fía de ella o de él. Sí, de tipo, ¿dónde estás? O ¿con quién estás? O hasta deja de seguir a esta persona. O deja de estar con ciertas personas porque me celo de ella. Sí, o te ve cun amigo ou O algo. cogerle las cun contraseñas chico. de las redes sociales para ver con quién sale y con quién se deja hablar. Sí, tener sus cuentas. Las contraseñas de las redes sociales. Bueno, y del móvil. También. Vosotros que decís que estáis muy callados. Eso es que no es una relación, casi. Eso. Una relación tiene que haber, pues algo de confianza, amor, pues lo que tiene que haber, no eso no. Es lo contrario a una relación. Es que hay gente que es muy cobarde, que por redes es muy hablar y luego Non dá a cara. No. O sea, era unha parexa, entonces como que el ou ela quería que o seu mundo fora a súa parexa, en plan, solo el, solo pa el. Que non podía, pues, que se relacionarse con outras persoas de distinto sexo, non podía falar con outros rapaces ou rapazas. En plan, que o mundo tiña que ser solo pa esa persona. Sí, ademais suele haber como moitas parellas que aparentemente están ben, son moi felices xuntos tal, pero logo na intimidade é como moi tóxico. Hai moitas parellas así. E hai tamén moitos gestos de tóxicos, en plan, hai moitos que son involuntarios, que ni siquiera te das conta hasta que ou cho dicen, te dicen, daste conta de que estás facendo tal. E hai algúns que os que os recibe, xestos así, por exemplo, eu que sei, que unha persona teña normalizado que a súa parella lle colla o móvil ou algo en algún momento, Pode ser que esa persona pois non o asimile, que non sepa, que simplemente vale, toma, porque lle dá confianza tal, pero logo Problemas. Claro, pero de fondo despois a xente que che digan que eso non debería de ser así, porque hai xente que está moi cegada. Hai moitos gestos que están como moi normalizados e non debería. Sí, e o non ter experiencia, o non poder comparar con outras relacións, tamén axuda Nada máis. eso. Y sobre todo mucha manipulación, de hacer que la otra persona se sienta mal solo porque a lo mejor no te quiere dar el móvil o queda con amigos, cosas así. Chantajes. Sí. Pídelle o teléfono e dicille que non, é porque lle estás ocultando algo.